folga deste ano foi convocada polo Movemento Feminista Internacional. O movemento feminista tanto no Estado español como en Galicia, principalmente no Estado, acordou facer unha greve de 24 horas e que se centraba en 4 eixos. Por un lado os coidados, por outro lado a estudiantil, por outro lado o do traballo e finalmente a de consumo. Respecto á folga estudiantil, as estudiantes falan das súas poucas expectativas de emprego, da invisibilización das mulleres na educación, do machismo en xeral na educación. Desde a perspectiva de cuidados, seguimos sendo as mulleres as que levamos a carga nos cuidados das persoas dependentes, non só cativos e cativas, non tamén persoas maiores, persoas dependentes, incluindo moitas veces os sogros e as sogras, que ao final acaban sendo que nos cuidan as mulleres. E despois a folga laboral, que vai unida á folga de consumo, é dicir, se para o traballo, se para o consumo, para poder paralizar a produción e poder danar a patronal, que é o que se pretende en toda a folga de traballo, a folga tradicional, para poder conseguir medidas legislativas que podan frenar a discriminación. Desde CNT, como a folga laboral solo é legal, non se convoca o movemento feminista, senón se convoca os sindicatos, pois en base ás peticións do movemento feminista, que é o que primeiramente lanza esta folga, asumimos que o movemento feminista quere unha greve de 24 horas e paramos con unha greve de 24 horas. Convocamos a greve e a convocamos desde o punto de vista do traballo en 4 eixos: a brecha salarial, a fenda salarial, as dificultades de acceso e promoción do emprego, a asinatura do convenio 189 da OIT para as empregadas do fogar e a adopción de medidas de conciliación, pero desde unha perspectiva de corresponsabilidade. En relación á fenda salarial, establecemos diversas propostas que significan reformas legislativas concretas. Unha delas, simplemente por poñer un exemplo e non extendernos, é a diferencia que existe nos salarios a nivel sectorial. É dicir, as medidas que están ata agora se basean nas discriminacións salariais dentro dunha mesma empresa, diferencias por categorías, pluses e demais, pero se esquecen de que moitas veces se inventan, en base á liberdade de definir o ámbito da negociación colectiva, se inventan subsectores que non son tal. Por exemplo, o comercio é un sector, pero a negociación colectiva divide comercio vario, comercio de construcción, comercio de metal. Que pasa? Que no comercio vario e comercio textil os salarios son moi baixos e no comercio de construcción ou comercio de metal os salarios non son altos, pero son moito máis altos. No comercio de perruquerías en Galiza, que é un dos peores que hai, existen salarios de 600 euros. Entonces, pedimos que existan medidas que nos permitan poder frear esta discriminación, por exemplo, ampliando o concepto de conflito colectivo. Desde o punto de vista do acceso ao emprego, tamén proponemos diversas propostas, principalmente a regulación do permiso de maternidade, que en España está dirixido para que sexa a muller e a titular, é dicir, se a muller cede o permiso home, pode ceder o permiso home, pero é dela. Eso significa que se non o cede no momento do parto, porque a mellor nese momento non ten traballo, e despois, se ten traballo, xa non o pode ceder, entonces ten que elegir, ou non pode coller o permiso de maternidade nese momento, ten que elegir entre deixar o traballo, non aceptar esa oferta de emprego, ou perder o permiso de maternidade. Por suposto, creemos que o convenio 189 do OIT é moi importante asinalo, e que as traballadoras de fogar teñen que ser as empregadas de fogar teñen que ter os mesmos de dereitos que calquera traballadora, que calquera traballador, dereito claro e demais. E por iso, entendendo que as cousas que pedimos son de igualdade, de dereitos fundamentais, non entendemos por que se pode facer un paro solamente de 2 horas. Nos entendemos que as cuestións, convocamos un paro de 24 horas, primeiro porque o pide o feminismo. En segundo lugar,
porque se o feminismo convoca paros fora da folga laboral de cuidados de 24 horas, para o consumo de 24 horas, para o estudiantil de 24 horas, pero sobre todo para o consumo de 24 horas e para o cuidados de 24 horas, non ten sentido facer un paro laboral de só 2 horas, porque entonces o resto do día vai haber consumo e as mulleres van a volver a cuidar, porque como van a estar traballando, estamos no mismo. É absolutamente necesario un paro de 24 horas para cumplir coas expectativas do feminismo. Ademais, entendemos que hubo folgas xerais moi importantes no ano 2010, no ano 2012 e previamente por cuestións que ao mellor eran moito menos sangrantes, con todo ser sangrantes, moito menos sangrantes do que agora. Un exemplo que poñemos moito na CNT, cando se foi no ano 2012 a greve pola rebaixa da indemnización por despedimento, que pasou de 45 a 33 días, cando desde o ano 1997 as mulleres podíamos ser víctimas do contrato de fomento a contratación indefinida que tiña como consecuencia 33 días de salario por ano de servicio, cando un descrito ese tipo era considerado improcedente. En cambio, só cando lle afectou os homes ademais, porque tamén as persoas con contratos precarios ademais tamén podían ser incluídos en esos contratos, cando lle afectou aos homes con contrato indefinido en empresas, entonces a folga xeral era absolutamente necesaria e por suposto de 24 horas, pero en cambio cando non si que pedimos a igualdade salarial real e non formal, que se doten medidas de corresponsabilidade ou que as empregadas de fogar se xan consideradas traballadoras, teñen que ir a paro, non teñan que estar 24 horas a disponibilidade, etc. Entonces chega un paro de 2 horas, entendemos que iso non é de recibo. A folga se dirixe ás mulleres, o movimento feminista convoca ás mulleres na folga de cuidados, convoca as mulleres na folga estudiantil, pero respecto á folga de traballo, a folga que convoca a CNT como sindicato, está dirixida por igual, en igual medida, exactamente en igual medida, a homes e a mulleres. Por que? Primeiro, porque entendemos que se os homes non paran no traballo, as mulleres non poden deixar de cuidar a persoas dependentes. Sería imposible facer unha folga de cuidados se non hai unha folga de traballo. Segundo, porque se queremos unha folga de consumo non podemos ter os locais abertos. Por lo tanto, si sigue habendo homes traballando, non vai haber folga de consumo. E por outro lado, porque somos sindicalistas, porque creemos na igualdade de clases, porque creemos que para cambiar as normas hai que facer dano ao capital, porque creemos que o patriarcado e o capital agora mesmo están unidos e é precisamente por iso, por lo que estamos como estamos, necesitamos parar a produción. Se eu como traballadora fago folga, pero o meu compañeiro vai ocupar un posto de traballo, é absolutamente irrisoria. É que no que unha folga laboral normal chamaríamos como esquirolase. E entendemos que esta folga ten que ser moito máis amplia, porque o é, porque non abarca só o eido laboral, pero precisamente porque é máis amplia non se pode recortar. Si os homes acuden ao posto de traballo non se paraliza a produción, e de feito nos piquetes do comercio comprobamos como casi todas as mulleres estaban, si que foi un éxito nas mulleres do comercio, non había moitas mulleres traballando, pero os comercios seguían abertos e polo tanto non se metou a folga e non se parou a actividade, non se vai a facer dano a patronal, as leis van a ser sempre menos. Cando menos as expectativas de mobilización foron, eu creo que incluso aquí en Santiago, que está agora non sei como vai fora, foron enormes, encheuse a Plaza do Obradoiro, isto é un éxito sobre todo do movimento feminista, que conseguiu que a movilización e que a súa campaña chegase a un nivel tan amplio de mulleres que pudese chegar o Obradoiro. Creemos que foi moi danoso para a folga laboral, a folga en sentido tradicional, o que é a folga de traballo, o feito de que os sindicatos maioritarios convocaran única e exclusivamente 2 horas e fixeran campaña por esas 2 horas, creando a confusión que se creou en relación ao tempo polo que estaba convocada a folga. Por lo tanto, o movimento feminista sí que superou as expectativas deses intentos de paros que organizaron os sindicatos concertados
ninguneando a vontade do propio movimento feminista que leva reclamando esta folga dende fai tempo. A mobilización social foi masiva. A Plaza Roxa desbordouse de mulleres feministas de varios tipos, o sea, de varios colectivos e organizacións feministas, ata o punto de que saiu a manifestación diversificada, abarcando diversas calles do centro de Compostela, enchendo as principais calles da cidade, chas de mulleres con bandeiras, mulleres de todos os colectivos feministas, desbordando o que se esperaba, podendo dicir realmente que é un éxito a movilización das mulleres en Compostela. A movilización vai continuar esta tarde, a manifestación ás 8 da tarde na Praza 8 de Maio. Daí iremos como movimento feminista e co resto de feministas e sindicatos que vayan a secundar esta folga. Nos piquetes informativos desta mañá o que esperamos é que ao longo do día moitas das mulleres que falamos si se sumen á folga, si se sumen á greve, pechen os seus comercios e acudan á manifestación na Plaza 8 de Marzo ás 8 da tarde. Paramos xuntas, xuntas avanzamos.